Lugo foi elixida para presentar o programa Xeración Digital Pemes do Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital, que en Galicia formará gratis a 1.300 directivos e responsables de equipos para contribuir á transformación digital das pequenas e medianas empresas. A primeira fase, que eu creo que tiene un gran acierto, é es que debemos tener en cada compañía al menos unha persona ou dos, o goberno apostado por dos, que tengan unha cultura digital amplia. A Deputación de Lugo apoia este plan que ten como socios educativos o Centro Superior de Estudos Universitarios de Galicia, CESUGA e a Business School coa colaboración da Confederación de Empresarios Lucenses. Unhas iniciativas que, eh, sen dúbida ninguna, contribúen de maneira moi importante a fortalecer e a diversificar o tecido empresarial da provincia e, sobre todo, a gañar competitividade a gañar productividade e abrir novos mercados. Por tanto, a xerar máis riqueza e xerar máis emprego que o que necesitamos. José Tomé destacou os plans da institución que preside que seguen a mesma liña que a iniciativa do Goberno Central como Reiníciate Digitaliza a túa empresa que o ano pasado asesorou de balde a 500 pemes lucenses. E ademais, desde principios deste ano 2023, estamos tamén levando a cabo, estamos desenvolvendo co apoio do Goberno do Estado, neste caso, co Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital, o programa Acelera PYME, gracias ao que se, xa asesoramos a máis de 1.200 empresas e autónomos para mellorar o seu negocio con ferramentas digitais. A alcaldesa de Lugo e a subdelegada do Goberno participaron no acto coincidindo en salientar a importancia da colaboración entre as institucións públicas e a iniciativa privada en apoio do tecido productivo. Todos somos coñecedores do importante que son as PEMES para o tecido económico do territorio, concretamente no noso caso pois, pues, da cidade de, eh, de Lugo, e que importante tamén é dotala de ferramentas para que sexan máis competitivos. Na digitalización de PEMES e Concellos, a Deputación inviste en total uns 5,5 millóns de euros e colabora de máis coa CEL con 40.000 euros para impulsar as empresas e os autónomos.